A Xunta e Ence asinan un convenio polo que a Pasteira de Lourizán vai contratar 16 titulados en segundo ciclo de formación profesional. Para o vicepresidente do Executivo galego, o acordo pode considerarse como unha medida máis para paliar a crise que deixa o coronavirus. Sin baixar a guardia nos temas sanitarios, temos que prestarlle moitísima atención a todo o que ten que ver coa reactivación económica e con coidar moitísimo o creo que o máis esencial agora mesmo, que é o tema do emprego, manter os empregos que existían antes do coronavirus, intentar que se perdan os menos posibles e, se pode ser, facer todo o posible tamén para crear novos postos de traballo. O convenio foi asinado esta mañá na delegación da Xunta en Pontevedra. Os 16 mozos que se van contratar a través del traballarán durante un ano en distintos departamentos da Pasteira. Son 500.000 euros para contratar no entorno, dentro do ámbito territorial da provincia de Pontevedra, a titulados, a jóvenes titulados, principalmente, que teñan que ver, de alguna maneira, coa actividade que desenvolve Ence, polo tanto, se estamos falando de darlle, en moitos casos, unha primeira oportunidade a xente xoven un emprego, ademais, de calidade. Na asignatura tamén participou a conselleira de Medio Ambiente. Ángeles Vázquez salienta os bons resultados que, ao seu criterio, dan os convenios que a Xunta asinou con Ence dende o 2016. Di que o seu obxectivo sempre é o mesmo, cuidado da contorna da ría de Pontevedra, aínda que indica que o coronavirus fixo mudar algunhas cousas. COVID hace que tengamos que replantearnos ciertas situaciones y, sobre todo, sin olvidar la parte medioambiental, que es fundamental y porque es sinónimo de salud. Tenemos otra parte que es la reactivación económica y esto pues, es un paso dentro de esa reactivación económica y por lo tanto seguimos con el convenio preestablecido anteriormente y vamos con outro convenio a maiores. Os interesados en inscribirse nesta bolsa de emprego deberán poñerse en contacto con Recursos Humanos de Ence.